Hola, amiguiños. Estamos en un pequeño pobo de Toledo que sufrió los efectos de la mecanización do campo dos años 60-70, llegando a ser un lugar deshabitado. Ainda que hoy en día, gracias a época de confinamiento por la pandemia, a xente, sobre todo a las grandes ciudades y los habitantes de pisos, quieren recobrar antiguas casas de sus antepasados. Eso es lo que está a pasar aquí, en Caudilla, donde ya se pueden ver alguna casa rehabilitada. Esto que vemos es ermida do Cristo do Olvido, coseu cemiterio, que actualmente está pechado. No seu interior, de seguro que descansan moitos dos antiguos vecinos de este pueblo. A ermida data do século XVIII, ainda que fue remodelada a finales del século XX. Es un edificio pequeño, de estructura cuadrada, feito en ladrillo, con un estado lamentable, sobre todo o tellado, donde hay partes caídas y las paredes están con rachaduras y fendas. O interior suponemos que está baleiro, ainda que no podamos comprobarlo. O que sí sabemos es que hay más en do Cristo que tiña esta ermida, consérvase na igrexa de Santo Domingo de Silos, en Madrid. Neste pequeno xardín cercado, atopámonos algunhas sepulturas. Sepulturas con cruces, aínda que o máis destacável é unha inscripción adicada a Don Claudio Ruiz Bajo, antigo terratenente de Caudilla. A data da súa morte foi o 19 de setembro de 1936, o igual que a dos seus fillos, os seus tres fillos varóns asesinados na Guerra Civil Española, deixando as terras a cargo das súas dúas fillas. Aquí vemos a entrada a ermida e o estado do tellado. Agora desplazámonos a uns 200 metros en línea recta onde achamos esta maravilla, a igrexa parroquial Santa María dos Reyes. A datación da súa construcción non se sabe con exactitude cal é, supoñéndose do século XVI. É de planta rectangular e ten unha fermosa torre cadrada coa parte superior en ladrillo. Vemos como aínda queda parte da fachada pintada de branco. E aquí atopámonos unha imaxe propia dunha película de terror. Unha árbore completamente calcinada, entre paredes rachadas e co ladrillo exposto e coas portas tapiadas como se alí sucedera algo terrible. Algo que nunca coñeceremos. Esta igrexa leva máis de 20 anos que non está aberta ao culto. E aínda que ten os accesos pechados para evitar desfeitas e por seguridade, hai quen busca unha entrada. Aquí vemos unha delas. Por este pequeno burato hai quen accede ao interior. Nós non o fixemos, aínda que achegámonos dabondo para que vexades como está. Todo cheo de escombros, con grafitis nas paredes como no exterior, e con as poucas pinturas murais que quedan deteriorándose día a día. As cousas de valor foron levadas á igrexa de Val de Santo Domingo e apenas quedan restos do que no seu día foi o altar. Sabemos que nesta igrexa depositáronse os corpos de Fernando Rivadeneira e a súa muller,
pero deles falaremos noutro vídeo de Caudillo. Seguimos vendo o outro lado da edificación, con outra entrada tapiada, na mentres as pombas móvense dun lugar a outro alleas ao deterioro. Neste intre, recórdovos que podedes premer me gusta se os pareceu de interese o vídeo. Cando anoitece, a silueta da igrexa engánanos e podemos creer que luce como antano. E próximamente o vídeo do castelo de Caudilla, se aínda continúa en pé.